Ola, que tal? Boa tarde, benvidas, benvidos á sesión de hoxe da Aula de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe é un día especial porque temos dúas convidadas. Na tarde de hoxe imos estar perfectamente acompañadas por Montse Rivera e Felisa Segade. As dúas son compoñentes do grupo de música tradicional Leilía e elas son cantareiras, pandereteiras e ademais o seu grupo é moi importante porque foi un dos primeiros en se conformar como tal, foron unhas das pioneiras, non? En levar esta música das cantareiras, pandereteiras a escenarios e a entornos pois onde hoxe xa estamos familiarizadas, non? De que estean aí. Elas serán quen de contarnos non só a súa historia, senón de falarnos da música e da tradición galegas e da súa importancia. Por iso digo que imos estar perfectamente acompañadas nesta tarde de hoxe. Sen máis, doulle a palabra, doulle o paso a elas para que poidamos desfrutar das súas palabras e do seu facer. Benvidas as dúas, Monse e Felisa, e moitas grazas por acompañarnos nesta tarde de hoxe. Empezamos, Feliz? Ai, sí, perdón. Esa palmada Ai, foi esa para palmada. empezar. E a outra, non. Bueno, pois podías irte presentando, que xa eu xa... Corten. Eu son Montse Rivera, Eu, Felisa Segade. coñecímonos no ano 84 na agrupación folclórica Cantigas e Agarimos, De Santiago de Compostela. está ben decilo, e bueno, ali pois aprendimos a bailar, basicamente íbamos a bailar e a cantar no coro, non? Ti tamén estabas no coro. Sí, máis que nada porque era obligatorio, senón a mí Dios me librara a decir que eu iba a cantar. E ali, pois, tíamos contacto con todo o que había detrás dun grupo de baile. Digamos que o director da agrupación era Anxo Martínez San Martín, e el, daquela xa facía traballo de campo, algunha vez te levou a ti. Ai, moitas. Eu fun moitas veces con Anxo, sí. Eu fun unha ou dúas, e entón aí descubrimos todo o que había detrás de un baile en riba dun escenario. Ese mundo fascinounos, e nos decidimos que tamén queríamos coñecer toda esa riqueza. E un pouco ese foi o motivo polo que nos comezamos a recoller. Cando digo nós, sempre falo de Felisa e de min, inda que ao longo de todos estes anos recollimos con outra moita xente. Con moitísima xente. Os inicios, sobre todo, foron precisamente eso, o sea, de ir con outra xente e ver a riqueza que había no mundo para min, sobre todo, no mundo da pandeireta. Como dixen antes, non? O sea, que cando eu entrei en Cantigas e Agarimos era obligatorio entrar na coral, e eu era unha persoa en que na miña casa me dicían ti cala que pareces teu pai, co cual, para min, o de decir vou a cantar era como nunca vou a chegar a cantar, non? Pero o mundo da pandeireta me fascinaba moitísimo, e escoitar aquelas mulleres con esa forza, ese xeito de que cando collían unha pandeireta era como se se transportaran no tempo, eu iba transportada con elas. E entón eu, para min, dixen eu vou aprender a tocar a pandeireta. E a raíz de que aprendín a tocar a pandeireta, pois de mirar outra xente, preguntar sobre todo a Manolo Méndez, que ele era o pandeireteiro do grupo, que tocaba tamén na coral, e eu dicía, vai, como facedes isto e tal, e eu iba para casa ca miña carpeta dándolle. E entón un día o director dixo, decatámonos de que no mundo das recollidas non é a gaita precisamente a que máis acompaña o baile, senón que aquelas festas de a diario as acompañan as pandereteiras. E en Cantigas e Agarimos pois non había pandereteiras, había grupo de gaiteiros, pero non de pandereteiras. Entón o director decidiu que tiña que haber unhas pandereteiras. E claro, estaba eu por ali dándolle a pandereta, e dixo, ti, Entón, bueno, pois ese foi o meu inicio de decir, bueno, pois teño que cantar e tocar. Tocar gustábame moitísimo e cantar me daba moito reparo, porque ninguén en min dixera nunca que podía chegar a ser
unha persoa que cantara ben. E entón, a raíz de aí, o noso divertimento foi salir todos os domingos e festivos que podíamos, salir polas aldeas sin coñecer a ninguén, que non coñece, o sea, non é como hoxe que a xente está aberta a que a xente maior sabe que podes chegar á súa porta e preguntar quen toca aquí ou quen baila aquí. Cando nós comenzamos, que estamos dicindo que tiñamos daquela 15, 16 anos, 17 anos, pois claro, iba un que era o maior de edad, que era o que tiña coche, e o resto éramos todos menores de edad, os outros tres que íbamos. Entón, claro, tú imagínate que é para unha persona de 80 anos que lle chegues á porta, que ves de Santiago e a mellor chegaches a aldea de Ourense, e que lle dis que alguén che dixo que ela tocaba. Pero ademais, eso era mentira, moitas veces ninguén nos decía nada, era como a muletilla que tiñamos para entrar, víamos unha persoa maior, e que a nos dixeronnos que vostede na súa mocedade tocaba e cantaba, e podía ser que fora que sí, ou que fora que non. Bueno, logo despois tamén aprendimos que antes de irse a petar a porta a alguén, podíamos parar na taberna, tenda, bar... E esa era o mellor. E iso era infalible, porque claro, te chegabas ali e ali o que decías era nos contaron que nesta aldea era unha aldea que tiña zona de bo bailadores e boas tocadoras, e a veces che dicían que sí, outras veces che dicían que non, pero bueno, cando che dicían que sí, pois sí, logo que vos dixo, bueno, pois nós lle contábamos, a veces traíamos a mellor de outra aldea e outras veces, pois nada, dicíamos, no, bueno, oímos, como ninguén nos dixera nada, e entón aí sí, que xa na taberna tenda xa che informaban e dicían, pois fulanita de tal, xa con nome e apellidos, cal era a súa casa, che dicía, aquela muller cantaba moi ben, tiña unha nai ou tiña un pai, ou sea, un pouquiño xa nos ubicaba. Sí, e a partir de aí xa todo era máis fácil. Xa petabas naquela porta e xa, bueno, ibas con algún dato. Sí, xa era máis fácil. Dun tirabas para outro e logo a nosa idea era un pouco, pois, se nunha aldea nos decían que había 3 ou 4 persoas, pois intentar xuntalas, porque sempre o recordo de un tirado de outro e sempre o estar entre varios, pois perden un pouquiño a vergoña, nin se sinten non é tan violento. Bueno, eu creo que vergoña nunca tiveron. Bueno, algúns sí. A veces tiñan falta de memoria, non se acordaban. Eu creo que vergoña non. Non ves, isto é como dos galegos, cada quen conta a feira según lle foi. Xa non decían os vellos tamén. Logo tamén ás veces ocurría que chegabas á taberna e che dicían, non, aquí non, pero na aldea de arriba, ali bailaban todos. Chegabas á aldea de arriba e che dicían, non, aquí non, pero na aldea de abaixo, ali, e entón aí era un momento crítico de dicir, bueno, e agora que facemos? Ningún quere. Que moitas veces, agora, se a xente sabe, o sea, o problema que temos agora é que hai menos xente que recorde. Pero a xente que sabe non ten reparo en mostrar o que sabe. Pero daquela sí había moito reparo en dalo. Era un pouco como, a que viñas ti aquí? Que o que buscas? E logo tamén, para moita xente, eso estaba asociado a unha época dura. Entón, había que escarbar para que, sí, certo que foi unha época dura, pero tamén foi a súa mocedad. E a mocedad, ao final, é bonita para todos. Ao final, a mocedad o que che fai dicir é calquer tempo pasado foi mellor. Non pensas no pasado dos teus pais, pensas na túa mocidade, non? Entón, eles o decían moitas veces, pasábamos moita fame, traballábamos moito, pero nos sabíamos a divertir mellor que vos. Eso nos dixeron en todas partes. En todas as casas. Vos agora non sabedes, vades aí todos nun coche, todos, cada un no seu coche. Antes íamos todos xuntos en manada, todos cantando, todos bailando. Claro, eles botaban moito en falta aquela unión que había e aquel ir cantando polos camiños, que podía, o sea, como dicían eles, bueno, íbamos cantando tamén para pasar o tempo, pero tamén para botar o medo fora, porque moitas veces viñan polos camiños de noite. Entón, bueno, ir de recollida non é solamente que che canten dúas pezas, que che toquen a pandereta ou che bailen e que te lle preguntes como vestían ou como vestían os seus abuelos, senón é que che están tamén transmitindo e contando un xeito de vida que houve en algún momento na nosa terra, non? Entón, todo o que che están contando é cultura e forma parte de ti. E chega... Nós, ademais, como empezamos tan... ou polo menos na miña banda, empezamos tan noviñas de ir de recollida,
que unha parte desa xente forma parte de min. Tamén eu supoño que se non tuvera todas estas vivencias, a miña maneira de ser, a miña maneira de percibir o meu mundo sería totalmente diferente. Entón, non sei, o sea, o dir de recollida é eso, é moito máis que aprender unhas cantigas ou uns bailes. Sí, é entender o pasado, a través do pasado entendes o presente actual deste país. Moitas cousas que a veces non explicas, si pensas en toda esa xente, todo o que pasou, pois entendes como somos os galegos. Bueno, e logo tamén que ti cando chegas a casa de alguén, bueno, non é o mismo ir un día e non volves, que aqueles lugares a donde fomos hoxe, volvimos 15 días, pasou un ano volvimos, é dicir, no mundo das recollidas hai, bueno, pois xente que pasou pola túa vida e outra xente que se quedou na túa vida, non? Eu, por exemplo, eu sempre falo eu teño 3 pandereteiras no meu ser que formaron parte da miña vida e moito, non? E son 2 mulleres que vivían en Benvibre, Julia Pensado e Flora Vázquez, e logo outra a miña veciña de Porta con Porta, que, bueno, aparte de ser unha muller fantástica, o sea, unha pasada o adiantada que estaba o seu pensamento aos mundos, moi adiantada. E ela, ademais, viviu como eu aprendín a tocar a pandereta, porque no patio de luces eu tocaba moito na casa e ela salía sempre, ai, así me gusta, ai, cando eu era nova, tal. Cando eu empecé a tocar, como que non lle daba importancia a que ela me estuvera cantando cando ela era nova, que cantaba. No momento que me metí no mundo das recollidas, eu estaba na casa de Herminda Miramontes, moitísimo, non? Nós empezamos a recoller en Monforte, por un amigo, por músico, que tiña un alumno que era de Monforte, e dixe, teño a casa dos meus avós en agosto. Pois ala vamos a Monforte a ver que encontramos en Monforte. En Monforte non encontramos nada, de Monforte pasamos a Pobra de Brollón, na Pobra do Brollón empezaron a darnos así como que aí xa había algo máis, hasta que encontramos con un señor que nos dixo, bailar, aquí non. Hai que ir á miña terra. Vale, e cal é a súa terra? O Carballal. Ala, vamos, coche para arriba. O amigo de Muxico conducía como un temerario. Eu pasei un medo tremendo hasta que chegamos ao Carballal, que as carreteras non son as de agora, o sea, eran camiños, non eran carreteras. E cando chegamos ao Carballal, o primeiro que encontramos é a Juanito. E xa abriuse o noso ceo. El xa nos puxo a todo o mundo a bailar, foi a buscar o galego de Iriz, abriunos, bueno, e a partir de aí abriunos o que foi o Courel, que é unha zona dura, que hai veces hai zonas que se non entras con unha persoa dali non consigues chegar a xente, porque ou son moi desconfiados ou bueno. Ou polo que sea, bueno, tamén hai que decir que, claro, éramos moi novos, cartos non tiñamos. Para marchar ao Courel ou marchar a calquera outro destes sitios, o primeiro que había que facer era reunir 3-4 días, porque non podías ir ida por volta. Ibas e xa non volvías, porque xa che levaba o trayecto, o sea... Sí, non, ahora chegas ao Courel en 2 horas, daquela eran 3 horas e pico, 4. Ou máis. Entón, bueno, entre que non tens moitos cartos, que tens que buscar onde dormir barato, que tens que comer fora, o sea, eran moitas cousas a sumar para decir nos vamos a recoller o Courel ou nos vamos a recoller os Ancares, non era moi fácil para nós. E cando xa fomos máis maiores e xa tuvemos máis cartos e xa outros coches, pois xa moita xente xa fora lá tamén, xa morrera. Entón, bueno, ese tamén foi outro pequeno problemilla que tuvemos. E outras veces que fomos e non conseguimos nada. Bueno, pero eso suele pasar. Que chegamos ca Matanza. Non, a Matanza, sí, que chegamos a Matanza, Dios, que medo. Non iba a contar esa, pero esa contará despois. Fóramos, unha Semana Santa, invadimos a casa do meu tío que vivía en Viveiro. Alá nos fomos, cantos éramos? 6. Éramos 6, porque uns foron en coche, non, éramos 7. Uns foron en coche e 2 tiveron que ir en autobús. Ai, verdad, sí, non cabíamos. E pasámonos, nos turnábamos para ir de recollida. O sea, 5 iban no coche a polas aldeas a ver que encontraban, e 2 quedaban na casa facendo de intendencia, facendo a comida ou indo á playa. Digo, facendo a comida ou indo á playa, a según tocara.
E non conseguimos nada, No. absolutamente nada en toda a Semana Santa. E dabaste conta de que a xente sí sabía. Pero non sei se que nos vían... Pero eran amables con nós, Si eran amables, e bueno, si aquel señor que nos dixe, vedes aquelas peras? Sí, pois colledes, que vai ser o único que le vedes. Bueno, da matanza foi que chegamos en mal momento, a xente traballa e non ten ansias de atenderte. O certo é que a persona maior a que nós queríamos ver non estaba matando, pero nada, abrironos a porta con coitelón mao así, deste tamaño, que queredes? Nada. Nós viñamos, bueno, nos atrevimos a dicir que queríamos. Pero o shock foi... Pero nada, Non, pero máis ti te olvidas, o tipo así co coitelo. Pero tamén tiña o chirimolo manchado de sangue. Bueno, porque viña de matanza. Claro. E entón nada nos decía, miña nai non sabe nada e aquí non queredes nada, marchade, pero co coitelo así. E, vale, pues, non podemos ver outro día. Vale. Entón, bueno, Digamos que se perdeu de xeito distinto según en que zona de Galicia esteamos a falar. Houve zonas moi ricas que se conservou moito e outras que se perdeu moito antes. Aí os factores que fixeron que isto acontecera así pois son diversos. A emigración, a proximidade con núcleos urbanos e con entrada de novas músicas e novos xeitos de divertirse, a guerra e a posguerra, a influencia que tiveran. Si, por exemplo, nas zonas fronterizas é moito máis complicado, porque estaban as zonas moito máis controladas para reunións de xente, o sea, cando foi a posguerra, atopar 4 personas nun alpendre xa estabas preso. De feito, hai cantigas que falan deso, que din arriba non hai que temer, se nos llevan a la cárcel nos tienen que mantener, ¿no? En plan de dicir, no, pues nos vamos a xuntar porque sí. E deso falaba, moita xente tamén falaba, de a veces de como se tiñan que esconder para poder ter unha xuntanza pois un fiadeiro que lle chamaban eles, o sea, que non se podía. Incluso, isto me contaron hai pouco, non me acordo en que sitio foi, pero bueno, un dos curas que estaba a favor daquelas festas que había nos pueblos e que se perderan, se o cura pedía o permiso para facer unha festa que tiña que ver co santo ou o que fora, se lle concedía, e el cambiaba a data desa fecha para que se viña a Guardia Civil ter o salvoconduto conforme aquela festa estaba permitida, e non era verdad porque non era por ese día, pero bueno, que houve moitas maneiras de ir. Sí, que a cosa se foi... Pero, bueno, tamén nos teñen dito de boa, chega, estábamos na foliada, veo a Guardia Civil... E adiós. E adiós. Uns pa cárcel e outros multados. Había xente que decía que xuntaban, o sea, que como xa sabían que en algún momento iban a ser multados, que iban xuntando cartos para o día que chegara ese día ter os cartos xa para pagar. Pero, bueno, eso, todo depende, o sea, non se pode decir isto como se fora unha globalidade. Sí, non. En cada sitio os seus matices. Igual que o xeito de cantar ou o xeito de bailar, en cada sitio de Galicia ten os seus matices. Quizás cando pregunta a xente que como vemos o pasado da nosa música e o presente, eu polo menos digo sempre que está onde ten que estar, o sea, que se foron poñendo pedras para chegarnos aos días de hoxe. Nós mesmas, nolas dúas, empezamos no mundo das recollidas. Montamos un grupo de pandereteiras que o noso primeiro traballo, en contra moitísima xente, decidimos que fora íntegramente de voces e pandeiretas, que tuveran que ver solo co mundo que recollíamos, porque nos parecía que a xente descoñecía de onde viña eso. Xa había discos en donde había a música das pandeireteiras e xa estaba tratado con músicos, pero faltaba aquel traballo dedicado única e exclusivamente ás pandeireteiras. E dende un grupo de xente moza, de xente nova. Cantos anos tiñamos cando empezamos con Leilía? Pois foi no 89. 19, 20 anos, máis ou menos. Entón, despois deso, e que nós mesmas veíamos que o mundo das pandeireteiras medrara moitísimo, que había moitísima xente que aprendía con aquel traballo de Leilía, dimos un salto e decidimos que íbamos facer un traballo musicado, en contra
outra vez de moita xente que, como nos tiña como aquel baluarte, que como íbamos facer eso, que había opinións de que tiñamos que seguir sendo super tradicionais, non? Entón, era como xente que pensaba que traicionábamos o mundo do purismo, da tradición, non? E, sin embargo, fixemos, porque aí, como moi ben nos definiu en aquel momento Suso de Toro, aunque somos fillas desta terra, tamén somos fillas deste tempo. E eu creo que eso mismo está pasando hoxe, é dicir, a xente que hoxe fai música a está facendo ca música da nosa terra, ca música das pandeireteiras, pero co seu tempo. Entón, eu creo que estamos vivindo un momento moi bonito, moi grande, porque hai cabida para aquel grupo que queira ser super tradicional, para o que queira ir polo pop, para o que queira ir polo trap, polo heavy, e é máis, o sea, ti miras e ves que hai pinceladas en algúns sitios, todo, o total, non? Pero outros grupos hai unha mirada hacia a música das pandeireteiras, hacia a música da nosa terra. Na nosa música, en calqueira contexto, en calqueira grupo que esteas, en calqueira estilo musical, non? Entón, eu creo que mellor non podemos estar, sempre se pode ir a mellor, Eu quería engadir que, para min, o que sí é un punto de tristezas, sí, igual un pouco de tristeza, é pensar que toda esta riqueza conservouse na súa maioría gracias ou ben a xente nova como a nós, que se lanzou ás aldeas con poucos medios, moitas ganas e pouco saber, porque fomos aprendendo recollida tras recollida, unha investigadora que veu de fora como Dorothy Schubert e que dende a universidade e o goberno deste país non se fixo o que se tiña que ter feito nese momento. Era moi doado nos anos 80, nos anos 90, un equipo de persoas que gravaran por toda Galicia, que non tiveran que facelo os domingos cos pouquiños cartos que foron aforrando. Para min esa é unha pena. Digamos que a toro pasado todos o facemos ben. A toro pasado to facemos ben, non, porque naquel momento nos intentamos que así fose. Intentamos, pero... O sea, quero decir, non foi porque non o pidiramos. Sí, pero éramos demasiado novos, non nos facían caso. O mellor, se en vez de ser Félix e Monse, pois fora un catedrático ou un político importante ou alguén con peso, igual o terían conseguido. Ás veces, a min pásame, cando miro as recollidas ou miro os vídeos, eu digo mirar porque eu son máis do baile e Feliz é a que traballa máis a parte da música, e vexo esas grabacións con poucos medios, con pouca luz, con pouco espacio, co que, cando íbamos con equipo de recollida, lle dabas a cámara o máis novato e di, error, a cámara ten que collela alguén que saiba o que ten que gravar. O peor non é eso, é que estás grabando as pandeireteiras e de repente empezan a bailar, se acabaron. Tiñamos nun principio, ti polo menos tiñas para que mirar. Sí, home, e ás veces a cámara buscando, no, Juan, está aí, non o ves. Pero bueno, eso, si ese traballo se tivera feito con outros medios, teríamos un material completamente distinto. E logo tamén está o problema de que ese material está... Nós temos o noso arquivo, os outros teñen outro arquivo, outros teñen outro arquivo, está o APOI intentando centralizalo, está o arquivo sonoro de Galicia, pero digamos que aínda non se consigue que isto funcione. Supoño que algún día se conseguirá. Eu sempre tuve. O sea, perdido non está, que a xente que fomos de recollido guardamos ben guardado. Bueno, iso que distingue esa. Pero hai moita xente que non digitalizou o seu material, que se está perdendo. Ti crees, a estas alturas? Hai moita xente, non sabes canta. E iso sí que é unha pena, porque a fin de contas nós, máis ou menos, temos máis ou menos digitalizado. Pero hai moita xente que non. Non só que non o teñen digitalizado, que non sabe nin onde o ten. Ou que, eso, nun momento da súa vida, pois, adicouse a isto, pero despois a súa vida cambiou e esas cintas quedaron aí. E iso é algo que se está perdendo e que ninguén está mirando por él. Pero bueno, hai que ser positivos. Quero decir que menos mal que se fixo, non?
A veces eu me deprimo e tal, e sempre ven alguén por detrás e me di, veña, menos mal que algo fixéchedes. Pois foi un placer, espero que esta conversa sirva para que a xente coñeza un poquinho máis de onde vimos e cara onde imos, grazas ao Museo do Pobo Galego, e convido a todo o mundo a ver esta fermosa exposición que está feita con todo o cariño e con todo o coñecemento, e vide con tempo porque é impresionante. Pois nada, graciñas a todos. Nada, agardemos que cantedes e bailedes, que é o que fai falta. Moi ben, pois ata aquí o vídeo a achega de Monse e de Felisa de Leilía, dúas mulleres importantísimas tamén na difusión, na transmisión e na conservación da música e da cultura galegas. Dende aquí, o noso agradecemento por compartir esta tarde con nós. Espero que vos, ao outro lado da pantalla, desfrutarades tamén da achega destas dúas magníficas mulleres e espero pois tamén que coñecerades novas cuestións, cousas e demais e sigades profundando na lingua e na cultura galegas a través tamén destes inputs culturais que temos a sorte de ter nesta edición. Despedimos a sesión de hoxe e despedímonos, polo tanto, até setembro. Espero que nestes meses do verán teñades tempo para practicar lingua galega, que teñades tempo para desfrutar tamén e que veñades con moitísimas ganas na primeira sesión de setembro. Aí continuaremos coa aula de Lingua e Cultura Galegas e agardamos que nos sigades acompañando nestas tardes de martes. Moitas grazas por todo o vivido ata aquí, esperamos vernos nunhas semanas. Ata agora!